As festas de San Roque de Vilagarcía xa non se entenden sen a celebración do Festa Clown, un festival que leva os seus espectáculos a diferentes puntos da vila. Nesta sétima edición estará composto por 25 actuacións. Como todos os anos, volverá a ser diferentes espectáculos en diferentes zonas do noso concello. Serán, se non lembro mal, 10 días con máis de 24 espectáculos diferentes. Eso dá unha idea do que supón o Festa Clown para as nosas festas de Vilagarcía. O festival celebrarase este ano no seu formato habitual con espectáculos máis concentrados, e onde destaca sobre todo a música. O Festa Clown chega para que a veciñanza de Vilagarcía recupere o sorriso. Que o lema deste ano do Festa Clown é que volven as risas, que despois de todo o que levamos sufrido ao longo desta pandemia que parece que non se vai acabar definitivamente nunca, necesitamos que volvan as risas a nosa vida, que volva o humor e que volva un pouco a mentalidade positiva. Entón, para eso do 16 ao 21 de agosto como días centrales, pero xa con actividades previas desde o 12, volvemos ao formato anterior do festival. O que se mantén no Festa Clown é a súa rama máis solidaria. O festival continuará colaborando con diferentes asociacións. Esas colaboracións con eles, que está este ano, co Teatro Clámide, que por certo tamén está de aniversario, é o 40 aniversario de Clámide, e esas alianzas, ese integrarse no tecido Vilagarcía, pois eu penso que parte tamén do éxito do Festa Clown. O Festa Clown conta tamén con apoio da Xunta de Galicia. Dende Agadic destacaron o seu apoio á cultura e aos artistas. En primeiro lugar, o seu compromiso coa escena galega, unha gran representación de compañías galegas, que creo que é moi importante tamén, e, por suposto, o que se comentou xa, o seu compromiso social, e algo que é moi necesario nestes tempos que vivimos, o seu compromiso tamén co humor. Todas as actuacións son de balde e contarán con todas as medidas sanitarias. A entrada será por orde de chegada, pero cun máximo de ocupación.